Neste vídeo tutorial imos falar da ferramenta Simbaloo. Para o cal buscaremos a súa páxina en internet simbaloo.com e apareceranos isto. Ademais do que vemos aquí, aparecerá outro rectanguliño aquí, igual que o de entrada, no que pon rexistrarse. Como xa estou rexistrada, xa non me aparece, clicaremos enriba diso e aparecerá este rectanguliño no que nos pide que nos rexistremos tanto a través dunha conta que xa posuamos ou poñendo o nome, enderezo electrónico, contrasinal, repetindo o contrasinal e tendo que poñer aquí que estamos de acordo cos términos e condicións e a política de privacidade. Diríavos que descliquedes esta opción para que non estedes recibindo constantemente exclusivas e novidades polo vosso correo electrónico. Ben, ao darlle a crear a miña conta, a páxina de Simbaloo reenviarávos o voso enderezo que puxestes aquí un correo dende o cal teredes que activar a vosa conta. Ben, cando xa temos a conta creada, pois meteremos os nosos datos, entraremos na conta e no meu caso pois sería esta a miña conta. Como xa está creada, pois vedes diferentes documentos e diferente información. Imos crear un novo webmix. Para iso temos que clicar nesta pestana, que hai un signo máis, e poñemos un nome, neste caso podríamos poñer proba, e agora poderíamos cambiar as distintas opcións. Dende volver a renomealo, damos de aquí, cambiar o fondo de pantalla, clicando calquera deles, ou incluso subindo unha imaxe. Tamén podemos cambiar o tamaño en función de se necesitamos máis ou menos bloques. Ben, o seguinte que imos facer é introducir recursos no webmix. Se vos fixades, ao pasar o cursor por enriba dos bloques, aparece engadir aquí. Se pulsamos, podemos editar o bloque, crear un bloque, no que, por exemplo, aquí podemos poñer directamente pois unha URL, podemos poñerlle unha cor e elexir un icono. Moi ben. Damos a agardar e xa temos aí o enlace que nos levaría directamente á páxina escollida, que sería do portal da Xunta, o espazo de atención á diversidade e orientación. Moi ben. Temos outras opcións de introducir enlaces. Por exemplo, se queremos introducir a ferramenta JClick, buscará, irá na procura da páxina e entonces aí a temos. Daríamos de aceptar clicando nese icono e xa a teríamos. Se facemos clic sobre o bloque agora, levaríamos a páxina da ferramenta JClick. Por último, temos outro xeito de introducir unha páxina moito máis rápido, que sería clicar co botón dereito e meter directamente aquí a páxina e darlle o verde. Repetiríamos pois esta anterior que puxemos aquí, que sería o método máis rápido. Se clicamos co botón dereito sobre un bloque que xa temos, danos diferentes opcións, como abrir o bloque, modificar, copiar, mover, borrar. Neste caso, eu vou a borralo porque xa teño mesmo aquí mesmo. Tamén podemos agrupar os bloques, para o cal picaremos enriba dun e manterémolo poñendo enriba do outro. Entonces, agora aí crearíamos un novo grupo que ten o icono de Simbaloo, o logotipo,
e podemos clicar tamén co botón dereito e abrir o bloque, modificalo, por exemplo, e aquí poderíamos, pois, renomealo, ponerlle necesidades, por exemplo, poderíamos poñerlle unha cor e poderíamos elexir tamén un icono. Por exemplo, pois este clic. E darlle a guardar. Agora imos ver as opcións de compartir clicando nesa pestana e ábrese este cadro de diálogo. Aquí pois poñemos eso, o nome da webmix, e se queremos pois que se comparta de xeito privado para amigos ou de xeito público. Ben, no momento en que lle dou a compartir o meu webmix, ábrese esta outra parte do cadro de diálogo. E aquí podemos ver o enlace. É o enlace para compartir o webmix e non o que estamos vendo no momento en que o estamos realizando. Tamén contamos coa posibilidade de compartilo mediante un enderezo electrónico ou de xerar un código de inserción para insertalo nunha páxina web ou nun blog, ou compartilo mediante Twitter ou Facebook. Xa para rematar, tamén podemos buscar aquí webmix que estén feitas por outras persoas e que nos poidan interesar e podemos buscar aí máis información.